Falando en Prata é o nome da mostra que neste mes de outubro podemos contemplar na Casa da Cultura de Chantada. Este traballo nace como colaboración do Ateneo de Ourense co certame Outono Fotográfico no ano 2011. Fotografía actual realizada con métodos tradicionais e sen tratamento digital. Fotógrafos de todo o territorio español achegan xunto con outros de Europa e Sudamérica esta interesante escolma de imaxes en branco e negro que convidan a pensar naquelas fotos do pasado que gardamos como tesouros impresos ou nos esquecidos negativos, pero neste caso coa ollada artística.